Radio Líder Santiago achégase hoxe ata o Concello de Boqueixón para vivir a 52ª edición das Carrozas de San Cidre. Por certo, este ano estreanse como festa declarada de interese turístico regional. Imos botar unha ollada, imos empaparnos do rural con esta festa que ten máis de medio século. Pois efectivamente, é a primeira edición que se celebra sendo declarada de interés turístico de Galicia, polo tanto, pois eu creo que iso é unha gran noticia, sobre todo un recoñecemento a un traballo feito, a máis de medio século de traballo dos homes e mulleres da parroquia de Oural que fan cousas pois tan maravillosas como as que hoxe se poden ver aquí no inicio de desfiles, pois xa no campo da festa, degustando tamén os petiscos. Polo tanto, creo que a festa das carrozas, a máis importante e a máis grande nunca vista aquí nesta parroquia. Gustaría pois agradecer a todas as institucións que colaboran, non só o Concello, sino tamén pois a Xunta de Galicia, a Deputación Provincial da Coruña, a Vicepresidente da Deputación, que tamén colabora con este evento, e despois, bueno, pois a todo o traballo que fan os homes e mulleres de cada aldea, que para preparar cada unha das carrozas, desde logo que levan semanas e mesmo meses traballando para lograr o que hoxe vemos aquí. Eu son Adela Redondo, son aquí de Oural, estamos no San Cidre. Esta festa ten máis de 50 anos de tradición, esta é a 52ª edición e é moi especial para nós porque esta é a primeira na que é declarada a Festa de Interés Turístico de Galicia. E como podes ver, hai varias carrozas. Antes facíase por aldeas, cada aldea da parroquia levaba unha carroza e agora faise máis ben por grupo de amigos, grupo gastronómico, bueno, fomos incorporando nova xente. E cada carroza leva un oficio de antes para honrar o agro labrego, porque isto é unha honra San Cidre. Que máis os podo dicir? Cada carroza dá un pincho, un petisco, nós damos paella, temos aquí a Cutrín riguroso directo cociñando, outros dan callos, outros panceta, damos viño da casa, todo é gratuito para disfrute da xente, temos boa música e así estamos. Hola, eu son Mónica López Portas, son a mestra da unitaria daqui de Campo Rapado, do Cravo Queixón Vedra. Este ano a temática vai sobre as abellas e as velutinas. Estivemos traballando na escola todo o curso como especie invasora as velutinas e entonces fixemos unha albariza con diferentes tipos de colmenas, o apicultor con todos os traballos da apicultura e despois unha tenda gourmet cos produtos derivados do mel. Esta carroza de Viña La Paz, a aldea de Viña La Paz, este ano recreamos un ultramarinos bar. Esta é a zona da tienda de ultramarinos e ali está o bar. Bueno, creo que ten un pouco de todo de detalle. Nada, unha báscula que é antigua, esa máquina é para sacar o aceite. E, bueno, fixamos así un pouco o antigo, que agora non se leva. Antes era sempre o bar e ultramarinos, agora pois ou é bar ou é ultramarinos. Nós fixamos así un pouco o tema como antes. Gonzalo, que están facendo aí? Pois están facendo o comezo do proceso da malla do trigo. Trouxeron unha malladora do ano 1920 con motor de 2 tempos tamén da esa época. Estamos representando un pouco que a malla como se facía antigamente, non? Separar o grande trigo da palla e, bueno, aí vexe como sale o trigo posado de granado, representando un pouco que é a labor antigo do campo, non? Que é o que se dedica a esta festa, recuperar antigos tradicións como os bois, o carro, as mallas, etc. Son Alejandro Pena Redondo. Este ano, iniciamos un modelo de votación donde entre as nosas carrozas, menos a nosa, podemos votar con a numeración dun ao 10. Eso conta sobre o 50% da puntuación total e despois cada carroza no campo da festa, polos postes da carpa, hai uns códigos QRs. A xente co móvil, con a cámara, pode escanear o código QR e aí ten o listado de carrozas e pode votar. E iso vai ser o outro 50% da votación total.